O Concello de Noia vai aproveitar as obras de remodelación das beiras rúas na Rúa República Arxentina para facer melloras na rede de abastecemento de auga. Isto provocará mañá a martes 3 de suyo cortes do suministro de auga. O Concello de Noia vai aproveitar as obras de mellora da accesibilidade na Rúa República Arxentina para acometer melloras da rede de abastecemento de auga. Uns traballos que suporán a interrupción do suministro de auga na marxa esquerda da Rúa o martes día 3 de suyo de 9 a 2. O Concelleiro de Obras Martín Fernández explicou que aproveitando os traballos de mellora da accesibilidade van instalar unhas chaves co objetivo de poder regular as zonas de corte na rúa. Deseito xeito que se poide independizar en tramos, sobre todo nos cruces entre a Rúa República Argentina, coa Rúas Colombia e Cereiseiras. Dende o Concello de Noia piden desculpas á veciñanza polas molestias que esta interrupción do servizo poida supoñer pero salientan que deste xeito a reparación de calqueira futura incidencia na rede de abastecemento desta rúa non obrigará a cortar o suministro a toda a rúa. Esta actuación realizarase aproveitando as obras de mellora da accesibilidade na Rúa República Argentina, nas que o Concello de Noia inviste 65.895 euros e que están sendo executadas pola empresa Arines, uns traballos que comezaron a pasada semana e que teñen un prazo de execución de 21 días. Unhas obras que dan continuidade ás beiras rúas que o Concello de Noia acaba de acondicionar na Rúa Travesía e que mellorarán dun xeito notable a accesibilidade e a seguridade dos peóns. Unha actuación que se complementará coa futura remodelación da Praza das Américas, onde se recortará a Glorieta para mellorar a seguridade viaria e se reordenará o tráfico e prazas de aparcamento.